Son Iago, teño 16 anos, son da Laracha e empecé tocando rock principalmente porque tocaba meu pai a batería. Entón tiña unha batería na casa e eu tocaba tamén con ela. Máis tarde pois empezoume a gustar a guitarra e deixei a batería pola guitarra. O meu nome é Jesús, son o que intenta ser o baixista de Doce Laberinto. E bueno, empecé con isto porque Anxo máis Manuel andaban buscando xente para tocar e bueno, deronme a oportunidade de tocar con eles e ali me metín. Son Anxo, teño 14 anos, levo tocando a batería desde os 4 anos, empecé cando era moi pequeno, xa que vin ao meu pai tocar co seu antigo grupo Cencer e ver o seu batería deume esa inspiración hacia ese mundo da batería. Manuel Silveira, antes estuve en Cencer, Mordor. Outros máis lonxanos, os Helter Skelter, que esos sí que pouco saben quen eran. E agora estou no Doce Laberinto así un pouco de casualidade. Doce Laberinto é algo para pasalo ben, pero non intentamos nin ser a hostia, nin ser nada, senón pasar unha hora e media tocando no escenario e que a xente se diverta, sobre todo que o pase ben. A música é un laberinto en sí, e o 12 en galego, 12, dulce. Meterte en eso, pois nunca sabes onde vas a acabar, nin onde vas a seguir, nin o que pasará. Eso, simplemente tocas porque che gusta, que pasa o que teña que pasar. É un grupo co que estou bastante a gusto, que toco con Anxo, que toca moi ben, e temos proxectos futuros xuntos tamén, e Silveira, que xa é un veterano, e tamén Jesús, que aporta a parte máis graciosa do grupo. É unha nova experiencia, xa que nunca he salido por aí a tocar. Entón, claro, sempre non queda de máis. Está ben, pero bueno, tamén estamos formando ahora un grupo paralelamente a Doce Laberinto, que Iago máis eu, pero con máis tralla, xa máis heavy thrash metal, por dicirlo de alguna maneira. Quizá o que non quixen facer nunca cando empezamos con Doce Laberinto era utilizar certas cousas que podían ser mediáticas para así darnos máis a conocer. Eu quixen que todo fora fluindo natural e que a música fora que realmente mandase, sin importar de quen é quen, nin de onde ven cada un. A circunstancia de que un siga para este llevar tampouco é única no mundo do rock and roll, pero sí é rara, non? Pero non é única. Eu tocaba a batería, pero empecé a escoitar Judas Priest, que me enseñou un disco que tiña variado meu pai de Judas Priest, e quedeime loco cos solos de Glenn Tipton e Caca Downing e acabeime quedando ca guitarra. Facer dous temillas por ter algo grabado, porque a verdade é que non temos nada feito, nada que se pode decir, mira, isto é Doce Laberinto. Dos dous temas, unha é música de Iago totalmente, e o porco da letra, e outro é un tema meu xa de casi antes a Doce Laberinto, pero bueno, que o retomamos aí e o adaptamos e incluso melloramos un pouco, quizás. A música é algo especial, non se pode describir con palabras, non se pode dicir nada, hai que sentirlo e xa está. Ti lévalo dentro e se te sai ben, si, senón, pois se sinte. Levamos máis ou menos un ano tocando por aí en algún que outro concerto e xa teñemos ganas de tocar pois con Cencer, non? Tanto eu como todos os demais. Eu xa fixen algunha vez así algún encontro esporádico, un par de veces no último ano, pero os rapaces querían tocar, compartir un escenario con Cencer. Eso vamos a facer o día 10 de outubro na sala de estar, que tamén é un sitio moi chulo para tocar. E vamos estar aí os Doce Laberinto máis Cencer.